As plantas carnívoras, ao ser tan pouco competitivas nos medios normales, o que ten que facer é aprovechar aqueles nichos que as plantas normales non utilizarían, que en xeral serían os chans que son moi ácidos, que teñen moi pouco oxíxeno porque están moi enchoupados de auga, ou incluso que poidan ter residuos tóxicos e metais pesados. Aquí é onde estas plantas, digamos, son capaces de sobrevivir e de non ter o ataque de outras plantas que compitan polo seu mesmo espacio ou polo mesmo alimento. Non, isto leva a que as plantas estén distribuídas en zonas moi concretas. Vedes que por aquí, por exemplo, a biodiversidade en zonas de México, de Sudamérica, en Australia tamén algunhas zonas, Indonesia, algunhas zonas húmidas de África é bastante alta, no resto do mundo están un poquinho máis limitadas en xeral. Si tivésemos que falar dun ecosistema en particular, sobre todo aquí en Europa, falaríamos das zonas de turbeira, é dicir, zonas moi encharcadas durante todo o ano e que teñen principalmente chans tirando a ácidos, que é onde poderíamos encontrar a maior parte destas especies que están presentes aquí en Europa. Pero en España e en Galicia tamén temos especies concretas, a maior parte delas asociadas ás turbeiras que falábamos antes ou a chans ou zonas moi húmedas, como poderían ser as pingículas, as roxeras, as utricularias, que somos tamén presentes en algunhas masas de auga, e, como detalle moi interesante, Drosophilum lusitanicum, esta que vedes aquí, que está presente non en Galicia, pero sí en España, e que trátase dunha especie endémica da península ibérica, moi interesante.